Xeral é unha voz popular e patrimonial galega. Que quere dicir iso de que unha voz é patrimonial? Falamos de voces patrimoniais cando se trata de palabras normalmente procedentes do latín que estiveron na voz do pobo durante toda a historia e que sufriron as evolucións fonéticas que tiveron lugar en cada momento da historia da nosa lingua. Do latín generalis, que era un derivado de genus, formouse no galego medieval unha forma xeral, con nasalidade, que desembocou no galego moderno na forma coñecida de todos, xeral. Dentro do sistema derivacional galego existe a posibilidade de, a partir de nomes, formar verbos mediante o sufixo izar. Por exemplo, animal, podemos formar un verbo animalizar, ou de calquera adxetivo ou de calquera nome podemos formar un verbo deste tipo. Entón, seguindo esta regra do galego xeral, poderíamos formar un verbo xeralizar, pero a realidade é que non temos xeralizar, senón que temos xeneralizar. E isto a que se debe? Cando ocorren fenómenos deste tipo, normalmente estamos ou ben ante un cultismo ou ben ante un préstamo doutra lingua. O segundo caso é o que ocorre en xeneralizar. Xeneralizar é unha palabra que se formou aló polo ano 1600 en Francia, a partir do adxetivo general, formouse un verbo generaliser, e desde Francia estendeuse prácticamente a todas as linguas románicas e mesmo algunhas linguas xermánicas. Por lo tanto, a discordancia entre xeral e xeneralizar é debida a que, no último caso, xeneralizar é un préstamo tomado do francés.